Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco unha banda case lendaria galega, Astarot, dende o corazón do morrazo. Moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Gracias a vos, un placer a vos. Presentades novo single, no que continuades esa trayectoria mítica de Astarot, con Somos, que é unha peza que penso que tamén reivindica a propia banda, non si. Pois quería preguntar, empezando por este novo single, preguntando, non sei se prefire Juan ou José contestar primeiro, pero por que Somos? Que representa Somos para Astarot? Bueno, creo que de algún feito estábamos non era indignación, pero xa nos estábamos empezando a acostumbrar a que cando salíramos, sobre todo cando salías fora de Galicia, sobre todo por País Vasco, por Castela, ademais, sempre non soltaban esas pullas, empezaban a facer chistes de joder, como sois los gallegos e tal. Sí. A verdade é que foi fruto desa necesidade de, bueno, por primeira vez vamos a contar nós como realmente creemos que somos, ¿no? Como nos identificamos, en vez de que nos definan desde fora, vamos a definirnos desde dentro. De verdade que foi, o sea, surdiu dunha forma moi espontánea, aparte con moi pouquiñas pretensións, de unha forma moi natural, o sea, eran xornadas de traballo en estudio, saliu, xa che digo, da forma máis natural posible, bueno, terminou sendo unha especie de manifesto, si queres, que conta, pois eso, o que pertenecer a esta terra, non? Ademais, vos, bueno, sodes de pobo mariñeiro, levades o salitre nas venas. Como é crecer sendo unha banda de rock duro, heavy, pois no Morrazo, en Cangas? Conto yo, Juan, tíos do Morrazo. Sí. Si, él é de máis adentro, pero sí. A ver, digamos que eu sempre crecín escoitando que Cangas era a capital do rock de Galicia, non sei, porque igual un pouco son herencias desa mítica sala Chichao, era, non? Sí, esa Turno 3, verdad? Esa Turno 3, e todas estas historias que de feito Astarot empezou a andar aí, e creo que o primeiro, non, o segundo concerto de Astarot foi aí. Digamos que Vigo estaba máis ligado a toda esa vertiente pop, un pouco, bueno, funcionando de forma paralela a Madrid, si queres. Herdeira da movida. Sí, herdeira da movida, xusto, coa súa propia movida viguesa. Aí enfrente, na ría, éramos pois os chicos malos, os que lle molaban máis as chupas de cuero, exprimir un pouco máis os amplificadores, e bueno, empezou a fraguarse pois toda unha que a xente seguía a todas esas bandas míticas, e por eso foi justamente por lo que naceu Astarot. Astarot naceu como un xogo de catro rapazolos que estaban intentando facer versións dos seus grupos preferidos, do que se escuitaba a principios dos 80, Iron Maiden, Metallica, toda esta historia. A historia de moitos. Xusto. Como foi o proceso de composición de Somos? Porque, claro, a hora de abordar a identidade, tamén imagino que hai unha certa responsabilidade. Non sei como fochedes quen de facer esa letra. Bueno, pois a verdade é que tanto a música como a letra, diremos que foi, comentaba aquí Juan, saleu un pouco sin ninguna pretensión, o que somos, vale? Dun pequeno arranxo no estudio, logo fomos construindo e, bueno, que a letra o que tiñamos claro era que queríamos falar, pois eso, das nosas costumes, e un pouco tamén homenaxeando os nosos antepasados, non? Que se somos da maneira que somos foi porque eles nos ensinaron antes e nos ensinaron a ser o que somos agora. E vemos un pouco falando de todas as tradicións, e iso mesturado pois co rock e coa música celta, incluso co salalás, non? Que é a música quizás por máis primitiva que haxa de Galicia, pois fixe unha mestura así que quedou, pois digamos, ao meu pensar, bastante bonita. Sí. Na presentación falades incluso de que facedes catalogades xa o tema como rock progresivo, porque se incorporades esas... Sí, bueno, que de feito creo que por esa forma tan libre que naceu tan espontánea, o tema non ten unha estrutura, digamos,
férrea, nin unha estrutura clásica dunha canción de rock. Estribillo, retrouso... Eso mismo, non, o sea, é unha canción moi libre de feito. Unha vez que tiñamos a cuadratura, empezamos a mirarnos e digo, hostia, pero non fará falta facer pontes, que non facía falta facerlle nada, porque o tema era como que iba transcurrindo dunha forma moi natural, moi libre. Bueno, a ver, si temos que buscarlle algunha similitude para definilo formalmente, eu creo que a única que se achega un pouco sería unha rapsodia, ¿no? Que tamén un tipo de canción, pois eso, libre, fora de cuadraturas. O que si tiñamos moi claro é que queríamos facer unha canción de contrastes. Piedra che comentaba que queríamos adicarlle aos nosos ancestros, vale? Queríamos esa conexión coa lalá, vale? Que é a nosa música máis primitiva, vale? De medida libre, cadenciosa, vale? E ao mesmo tempo queríamos inspirarnos nese tipo de músicas, pero envolver todo isto dun tipo de son e dun tipo de arranxo, se queres, pois un poquinho máis vanguardista o que viñamos facendo, vale? Despois de 43 anos, cada paso, o sea, tes que ir aportando algo novo. Bueno, pois foi un poquinho o que provocaba. Ao final é un cóctel de cousas. Tes cousas moi antigas como este recurso do alalá que se vai hacia o final, pero ao mesmo tempo dices, coño, como algo tan primario, tan antigo, pois agarramos pois o máis contemporáneo, pois unhas rapazas para cantar ese lalá. Entón, bueno, é unha forma de ir dándolle, o sea, sí, de ir pechando esa roda, sabes? De que todo intentamos que todo tuverse unha justificación, un sentido, o sea, que non houvese ningún elemento gratuito. O sea, cada segundo desa canción, o sea, intentouse que tuvera un simbolismo, o sea, que fose dedicado a algo, que se hai unha peza, o sea, que esa peza este por algo. Un pouco inspirado no cine, ¿no? Que cada segundo ten que ir conectado con algo, esas subtramas e demais. Bueno, pois isto é o mismo, pero extrapolado a música. Falabas de trayectoria, que sí que é certo, no, que co tempo tamén maduras musicalmente, sobre o escenario, tamén te apetece probar cosas novas. En que punto credes que estades Astaroth como banda despois desta trayectoria de 40 anos? Estamos empezando. Sí, mira, isto ao final eu creo que si Astaroth segue vivo no 2026, empezando en 1983, que se achuveu, é porque por enriba de todo, por enriba de calquer justificación musical, hai unha justificación emocional, que é a que eses chavales que empezaron no ano 83 agora teñen 60 e pico, que son os nosos compis, pero siguen sendo os mesmos rapaces, solo que con máis canas e con un pouco de menos pelo, pero coa mesma ilusión. O sea, siguen emocionándose da mesma forma cada vez que encenden un amplificador e que escuitan a súa guitarra con esa visto. E esa paixón, o sea, que se lle poñía con 15 anos, cando empezaron, pois ao final é a mesma que se segue poñendo a todo isto no 2026. En que momento estamos? Mira, nin eu mismo creo que yo podemos decir. O sea, aparte somos unha banda que non somos demasiado de volver a vista atrás. O sea, sei que unha banda probablemente, non sei se somos un máis lonxevos. Máis lonxevo en activo, sí. Seguramente. Bueno, sí, o sea, en activo ininterrumpidamente creo que sí, o sea, eso creo que sí. Pero, bueno, si non somos, pues por aí andaremos. Por aí andaremos. Ao final, o sea, non... si estás permanentemente buscando o que fixeche, o sea, nos preferimos falarche do que estamos facendo hoxe e do que vamos a facer dentro de 6 meses. Eso é o presente, futuro. Xa o pasado, bueno, pois forma parte do camiño andado. É importante. Sí, hai que sentirse orgullosísimo del, porque senón non estarías aquí hoxe. Sí, pero non ten unha visión nostálxica ou... Claro, non é eso mismo, parece que... Coño, temos coleguis que parece que como que están vivindo do que foron un día. Non, nos preferimos vivir o que somos, nunca mellor dito. Efectivamente. Pois falando de presente, de futuro, estamos en primavera, verán, datas, concertos, presentacións, que temos por diante? Nadie mellor que Piedra para eso. Agora estamos xa preparando os ensaios que conformarán xa para empezar a
a volta desta temporada, non? 2026, que nos levará por varios puntos de Galicia como a todos os anos, actuacións moi especiales, como por exemplo na entrada desta temporada. Temos o 5 de xuño, estamos en Forcaveira do Sar, que é en Compostela, un festival moi bonitiño que hai na Colxata de Sar, e ali estaremos arrancando a temporada. Bueno, pois, entre eles no cartel está Carlos Núñez, Ciruleque, Astaroth abre ese primeiro día. Estaremos tamén pola zona de Boiro, pasaremos tamén por Euskadi, estaremos na Praza del Casco en Sestao. Sempre é un placer ir a fora cantando en galego, sempre digo o mismo en todos os sitios, que para un grupo cantando galego ir a fora é un premio, sabes, é un premio. E ademais é unha responsabilidade, no caso da Astaroth, moi grande, porque vas a visitar a xente que tuvo que deixar as súas aldeas para irse a vivir a fora, a facer unha nova vida, escoitar os clásicos da nosa terra. O noso ali é moi emocionante, ver que eras vagos do público e todo iso. E bueno, estamos, pois eso, pechando máis cousiñas, pero xa temos pois como 5 ou 6 presentacións en directo, unha moi especial tamén de cara á zona de Tomiño, Pontevedra, que vai ser fusionado ca banda de música de Goián, a agrupación musical de Goián, no que van a coller os temas de Astaroth e fusionalos ca banda, con un total de 60-70 personas no escenario. Está moi ben. E bueno, aí estamos preparando que este verán, que Somos xa nos está dando un montón de cousas boas. Andaremos pola zona de Vigo, Lavadores, que non se nos olvide, que son os nosos amigos Álvaro e compañía. Estuvamos hai 2 anos cun cheo absoluto. Vamos a ver metidos unhas 4.000 personas, sin exagerarche, volven a contar con nós, unha xente maravillosa. E bueno, pois eso, que estamos moi contentos de ir presentando este novo camiño, que virán máis temas novos, que conformarán un traballo novo co tempo. E bueno, pois eso, que xa nos está dando Somos, a parte deso, nos está dando pois a oportunidade tamén de visitarvos a vós, e de visitar a moitos medios, pois para contarlle a xente, ao noso público, que é o máis importante, que estamos aquí gracias a eles, contarlle ao público pois o que andamos argañando, non? Falas precisamente do single e do que está por vir. Ahora parece que volveu, estuvo aí por tendencias, non? Houve un tempo en que salía single, logo disco, logo solo disco, e agora parece que voltamos a seguir soltando singles pouco a pouco. Un concepto moi sessenteiro do discográfico, pero ao final é o que ven imposto pola industria. Si queres xogar o partido de fútbol, son as normas que hai. Sí, son as normas que hai e non hai máis que acatalas. É certo que, bueno, que o rock como música de xénero quizás non está tan sí, baixo esa tiranía, tan coaccionado, pero si queres seguir chegando aos medios de comunicación, ao final non hai outra. Os álbumes, date conta que, bueno, o que falábamos antes, o concepto este dos anos 60, de que agora partes pois de singles, vas quitando 4, 5, 6, unha vez que tes 4 ou 5 singles na rúa, pois o que faz é xuntarlle 4 ou 5 cortes máis e publicas un larga duración. Claro. De momento as cousas están así, igual se nos vemos dentro de un par de anos, porque estamos quitando medias duracións, son todos de 4 cancións en vez de... O mío se cadra en cinta, que son moi fan das cintas, de hoxe merquei unha... Bueno, son moi fan das cintas, entás cada voltamos, non se sabe, non? Nos Estados Unidos parece que hai un resurdir de casete, do casete, que calquera día. En esa contingencia, cando van a sair eses novos singles que van a conformar o novo álbum? Bueno, se supón que o que recomendan é un espacio en torno a 6, 7, 8 meses, vale? En función de as datas onde se vayan quitando. Nos agardamos a que Somos este traballando discográficamente de aquí hasta finais de ano, despois de que rematemos a temporada aí forte dos concertos, cara a outubro-novembro, esperamos ter o próximo corte xa na rúa para que empece a funcionar polo Nadal, etc. Tamén hai que destacar, que creo que é moi importante, que o traballo é autoproducido aquí en Galicia. Sí, xa fai anos. Vamos a ver, si lle queres contar a xente de fora como realmente eres, levarte todo isto e producilo fora, creo que é tontos. O sea, sí, claro, a ver, todo ten que guardar unha relación. Xa fai, bueno, algún tempo que a Astaroth ven
ven agarrando todo polos cornos e autoproducindo. Bueno, como se vendi, o mercado manda, as críticas pois parece que son positivas desde que se empezou a facer, e aí seguimos. A verdade é que foi unha aposta moi dura, foi unha produción moi complexa polos elementos que hai aí dentro. Non é sinxelo facelo sonar así, pero, bueno, se conseguiu. La verdade é que estamos todos encantados porque as críticas que nos veñen tanto de dentro como de fora son moi boas, creo que demasiado en algúns casos, pero, bueno, ao final fan que te sientas orgulloso do traballo, non? O sea, si ao final ti te divertes facendo música, pasas todo este chollo, unha vez que colles o fillo, o tes e o enseñas a xente, e a xente che di, pois, genial, pois, e comulga con eso, pois, ostras, te sientes realizado, a maior satisfacción que podes ter. Claro. E voltando tamén a Somos, que prácticamente é como himno, non sei como estades preparando para o directo nos diferentes escenarios. O de Tomiño é un caso aparte, polo que leva, pero en produción máis pequena non sei como estades pensando facerlo en directo. Ao final o que fase unha readaptación, o sea, o directo ten que ser así, máis nun xénero como rock, unha cousa é a proposta discográfica, vale? Evidentemente non tes unha orquesta detrás para levala e unhas cantareiras para que se veñan de xira pois con nós todo o verán, xa nos gustaría. Pois, a verdade que se alguén se anima, sí, facemos invitación. Pero, bueno, ao final é iso, adaptas o concepto discográfico a un concepto de música en directo. Creo que de todo é o que menos nos costa. Conta que aquí hai xente que leva, pois eso, 43 anos acarrexando polos amplis encima dos escenarios, pois estamos acostumbrados a que vale, yo non me dou nada. Pois, moitísimas gracias, Juan, José, por estar hoxe connosco. Moitísima sorte co single, moitísima sorte cos concertos, estaremos atentos ás redes sociais para anotar os que veñen. Por suposto, pues moitas gracias a vos, de verdade agradecidos por darnos espacio e por conectar con nos durante este ratillo. Moitas gracias.